Boas noites e benvidos á información local de Estrada Televisión neste martes 27 de maio. Comezamos, como sempre, desglosando a actualidade do día en titulares. Bueno, pois estas son as quintas xornadas Agadir sobre emprendemento rural. Digamos que son varias xa as edicións que levamos traballando alrededor da temática de emprendedores e ao mesmo tempo pois en cada edición tratamos de concentrarnos nun tema que entendemos que é de interese para os axentes, non? Que actúan e traballan no rural. A Asociación de Comerciantes da Estrada convoca a todos os seus socios para este venres a asamblea na que se decidirá o futuro da entidade. As obras de urbanización para a ampliación do polígono se iniciarán no próximo mes. Arrancaron xa os desbroces nos 85.000 metros cadrados cos que afirma San Sinaes dotará de novo solo a este parque empresarial. Siga en directo dende Estrada Televisión o venres 13 de xuño a presentación da primeira Rapa das Vestas Internacional dende a Casa de Galicia en Madrid. Emisión patrocinada por a Estrada Digital. Decimoquinta Festa Gastronómica Galo de Curral. Pola mañá, ás 10:30, a actuación dos grupos folclóricos, Grupo de Gaitas o Arco de Merza e os Regatos de Ponteliñares. Ás 11, concentración de coches antigos. Ás 11:30, a actuación do Grupo de Música Tradicional A Roda. Ás 12:30, a actuación da Orquestra de Mariachis. A 1:15, concerto presentación de Ebele Rayel. A 1:30, pregón a cargo de Los Hermanos Calatrava. Ás 2:10, concerto de Andy y Lucas. Xa pola tarde, 15º Festival de Bandas de Galicia. Actuarán a Banda Municipal de Lalín, a Banda Unión Musical de Ponteledesma, Banda Artística de Merza e a Banda Municipal de Pontevedra. E para ir abrindo boca, o sábado 31 de maio, gala gastronómica, Noite do Galo Tolo. 15ª Festa Gastronómica Galo de Curral, o 1 de xuño en Vila de Cruces. Quero invitalos. Agora, no mes de xuño, en Estrada Televisión faremos unha crónica. A Crónica TV, Crónica de Televisión. Un espacio donde queremos que vostede sexa protagonista. Por eso, a partir do mes de xuño, aquí, en Estrada Televisión, ten unha cita. Agardámoslo. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas. As túas festas son as nosas festas. En Estrada Televisión queremos anunciar as túas festas. Chámanos 659 93 25 26. As túas festas son as nosas festas. Estrada Televisión, a televisión da Estrada. Mañá dará comezo na Estrada a quinta edición da xornada sobre emprendemento no rural organizadas pola Axencia Galega de Desenrolo Rural, Agadir, baixo o lema Comercio Electrónico e Novas Tecnoloxías no Medio Rural de Galiza. A inauguración destas quintas xornadas estarán presentes o director xeral de Desenvolvemento Rural, Edelmiro López Iglesias, e o alcalde da Estrada, Xosé Antonio Donor López. Esta tarde falábamos vía telefónica co secretario xeral da Agadir, Mauro Cid, que nos comentaba todos os detalles das xornadas. Bueno, pois estas son as quintas xornadas Agadir sobre emprendemento rural. Digamos que son varias xa as edicións que levamos traballando alrededor da temática de emprendedores e ao mesmo tempo pois en cada edición tratamos de concentrarnos nun tema que entendemos que é de interese para os axentes, non? Que actúan e traballan no rural. Nesta ocasión, como vostede
vostede ben decía, pois están adicadas ao tema das novas tecnoloxías. Entendemos que atopámonos nun momento clave en xeral para a humanidade e, por lo tanto, tamén para todos aqueles que viven e traballan no medio rural, no sentido en que é unha ferramenta absolutamente imprescindível e que nos próximos anos pois vai a ter moita máis presencia nas nosas vidas cotiás, tanto para vivir, desenvolverse, como para facer negocios no rural, non? Entón, nese sentido, entendemos que é unha temática de interese e probadela pois o alto número de matrículas que temos, que estamos gestionando alrededor desta cuestión. Neste momento non podo trasladarlle datos concretos alrededor da procedencia dos inscritos, pero sí que hai un número abundante deles, como tamén ten sido en anteriores edicións. Hai que, digamos, que tratar de atacar esta situación con moita ambición, e dende a Consellería do Medio Rural, en particular dende a Gader, a través dos seus programas, tanto de proxectos dinamizadores como que tamén agora estamos a punto de poñer en marcha, que o futuro programa líder, pois en todos estes programas e actuacións vai estar contemplado de xeito moi preferente pois o tema das novas tecnoloxías, para ir precisamente pois tratando de diluir, non, a brecha ou a fenda digital pois que existe no noso país, en particular, non, e de xeito bastante visible e apreciable pois no medio rural, non, que non pode quedar ao marxe do que esta revolución que estamos a vivir ao redor das novas tecnoloxías. A Asociación de Comerciantes da Estrada convoca a todos os seus socios para este venres a asamblea na que se decidirá o futuro da entidade. A Asociación de Comerciantes da Estrada, ACOE, convocou para este venres unha asamblea xeral extraordinaria para decidir o seu futuro. A reunión está prevista para as 9 e as 9:30 en segunda convocatoria. O único punto da orde do día é a elección dunha nova directiva que colla o testigo entregado polo equipo de Sindo Villamayor, que acaba de finalizar o seu mandato. Polo momento, ninguén se ofreceu a levar as rendas da COE. Non obstante, algúns socios estarían dispostos a colaborar no equipo se alguén se presenta como presidente. A COE fixo un chamamento á participación masiva na asamblea para que non aconteza o deste pasado venres. As obras de urbanización para a ampliación do polígono se iniciarán no próximo mes. Arrancaron xa os desbroces nos 85.000 metros cadrados cos que afirma San Sinaes dotará de novo solo a este parque empresarial. As obras de desbroce na zona escollida para a ampliación privada do polígono industrial de Toedo comezan a dar resposta durante estes días ás ansias de que o municipio conte con novo solo de uso empresarial. Fontes pertencentes a firma San Sinaes, promotora da ampliación do actual parque en 85.000 metros, confirmaron que o proxecto está en marcha e que as obras de urbanización arrancarán a principios de mes. Dono recordou que a empresa se aconta coa pertinente licencia para urbanizar o solo que se habilitará para a instalación de novas empresas no polígono industrial de Toedo. Nesta liña, cabe recordar que a principios deste mes o Boletín Oficial da Provincia recolleu un anuncio da Administración Municipal que daba conta do acordo adoptado na Xunta de Goberno Local que o pasado 7 de abril aprobou inicialmente o proxecto refundido de urbanización. Dende San Sinaes confirmouse tamén a apertura da venda de parcelas para esta ampliación do parque empresarial e confesou que hai xa peticións. A actuación afectará os citados 85.000 metros cadrados ubicados xusto ao lado do actual polígono en dirección a Santiago de Compostela. Segundo trascendeu no seu día, está previsto que viais e equipamentos copen 30.000 metros cadrados. O resto será solo industrial. A causa da paralización de licenzas no termo municipal, foron case 5 anos os que tivo que esperar que esta actuación que agora está próxima a iniciar a execución. A iniciativa logrou o visto bo do Goberno Municipal a comezos do pasado mes de abril no marco das normas transitorias e a vista de que o seu proxecto alcanzou informes favorables, tanto municipais como de Augas de Galicia. A ensinanza de talla desaparece da Escola do Moble, que aínda segue cunha soa rama concedida á espera de que lle concedan algunha máis das solicitadas. A Escola Ocupacional do Moble da Estrada parece ter asegurada a súa continuidade, pero cada ano que pasa se retrasan máis as novas sobre as ramas que se imparten e tamén se demora o inicio das clases. Este ano, está acabando maio, só teñen coñecemento dunha modalidade que xa se imparte carpintería, mentras ninguén sabe das 11 ramas solicitadas ou das 3 ou 4 que na práctica acabarán se impartindo. En todo caso, por moita celeridade que impoñan agora as especialidades que se conceden este ano, o centro chegará ao verán cunha soa rama operativa. Non obstante, o sector empresarial e do moble local confía en recibir pronto boas novas sobre algunhas
outras especialidades. O ano pasado ocorriu algo parecido, pero ao menos ao final de maio xa se sabía máis das ramas que se ofertaron finalmente. Nesta ocasión xa está en marcha a modalidade de carpintería con 15 alumnos, 12 mulleres e 3 homes. Curiosamente, nas ramas de carpintería, restauración, acabado u outras modalidades propias do traballo, nas fábricas do moble xa non se imparten módulos ou ensinanzas propias do traballo da talla. Apenas ofrecen 4 nocións. A razón é obvia. A demanda das fábricas non inclúe dende fai tempo os tallistas. Esta mañá, o alcalde estradense mantivo unha xuntanza co director xeral de Formación e Emprego para falar dos pactos territoriais para o emprego, ente no que estarán representados os concellos, empresarios, sindicatos e a Consellería de Traballo para estudar a situación do emprego en cada territorio para poder facer logo as propostas á Xunta de Galicia. Para entendernos, pues, por exemplo, estudiar que tipo de formación se necesita na Estrada, en Forcarei ou en Silleda, para así poder dar a formación máis axeitada ás necesidades de cada concello. Entonces, esta é a filosofía destes pactos territoriais polo emprego. Entonces, bueno, unha orde da Consellería de mediados de maio regulou a estes pactos e creou unha serie de zonas, digamos, de donde se vai aplicar esta norma. Entonces aquí créase o Pacto polo Emprego de Deza Tabeirós, que comprende a todos os concellos das dúas comarcas, da comarca do Deza e Forcarei, Cerdedo e a Estrada. Para empezar, o que se vai a facer é crear unha asociación de impulso do Pacto Territorial do Deza Tabeirós. É dicir, unha asociación de concellos que posteriormente solicitará a subvención á Consellería de Traballo para crear unha unidade de traballo que é a que vai a desenvolver, como decía antes, toda a actividade nesta zona con referencia ao emprego. Esta mañá o Concello estradense recibía a autorización para a execución dunhas obras para mellorar o aparcamento no entorno do areal en Berres. Todos os detalles da actuación detallábanos esta mañá a primeira tenente de alcalde Raquel López Doce. Que na actuación sabedes que, bueno, coa mellora do firme que se fixo no vial de Ponte Ledesma, peo, como se chama? PO 213, a Estrada Ponteulla, pois o firme subeu bastante de nivel, entón hai unha diferencia importante co marxen, e iso imposibilita que os vehículos non poidan baixar aos marxes da calzada e estacionar ali, sobre todo no que o entorno da área recreativa do areal de Berres. Entón o que se solicitou é a autorización á política territorial para botar un pouco de grava e permitir o estacionamento de vehículos, para facilitar o acceso aos usuarios do areal, non? Os veciños e os visitantes. Ali tamén nese entorno vaise facer outra actuación, unha mellora de infraestructura, porque é unha pista da parcelaria de Monte de Berres, vaina a facer medio rural, é unha das actuacións deste proxecto do que vos falei últimamente. É unha pista de monte, está enfrente xusto do areal, e o acondicionamento desta pista, aparte do que é a mellora na propia pista e o acceso ao monte, tamén vai a permitir utilizala para o estacionamento de vehículos, non? Antes de continuar con máis novas, tempo para a publicidade.
Este xoves, ás 8 da tarde, o Teatro Principal de Estrada acollerá un cineforum coa proxección dun documental e o posterior coloquio ao que asistirán Manuel Mera, presidente de FESGA, Antón Álvarez da Ciga e David Nieves, do cónsul de Venezuela en Galicia. A semana pasada, cando fixemos o acto de apertura da exposición do exilio galego en Venezuela, xa vos comentamos que tiñamos, estábamos concretando a organización de unha especie de cineforum, non? É dicir, a proxección do documental A Inmigración, xa non exilio, a migración galega en Venezuela, e un coloquio posterior á proxección deste documental. Xa o temos confirmado, vai a ser o xoves 29 a partir das 8 da tarde na sala de exposicións do teatro, onde está en exhibición a exposición do exilio. O documental chamase A Inmigración galega en Venezuela. Vamos a contar para o coloquio posterior á proxección do documental coa presencia ademais de Manuel Mera, que é o presidente de FESGA, e de Antón Álvarez Merallo, que é o secretario comarcal da CIGA. Vamos a contar coa presencia de David Nieves, que é o cónsul de Venezuela en Galiza. Xa aproveito para convidar aos estradenses a asistir a esta actividade, que ademais será a clausura da exposición do exilio galego en Venezuela. Que pecha o día seguinte, o venres 30, vamos. Entramos agora na información deportiva falando de rally, xa que o abandono do piloto estradense Van Martí no rally do Albariño desta fin de semana debeuse á entrada de auga no filtro de aire. O abandono de Van Martí no último tramo da mañán do rally do Albariño debeuse probablemente á entrada de auga no filtro de aire. Segundo explicou o piloto, o chaparrón que caeu e que dificultou moitísimo a condución fixo que se colase auga no filtro de aire, xerando problemas no motor do 306 de Van Martí e obrigando a abandonar. O abandono do piloto estradense do seu navegante Manuel Campos no Albariño chegou xusto cando Van Martí rodaba en moi bons tempos e cando tiña opcións de firmar unha boa xornada, pois os sucesivos abandonos abrían novas expectativas para o da estrada. Ademais, xusto no tramo anterior ao do abandono de Van Martí, firmou o scratch do sector e apuntaba bons tempos, aínda que o 306 do estradense detívose case a 1 km da meta. A pendente do trazado permitiu que Van Martí e Campos finalizaron o sector e cruzaron a liña de chegada co coche apagado. Van Martí lamentou os infortunios técnicos que están lastrando a súa actuación neste campeonato, posto que xa no cocido, en Noia, o 306 tivo problemas e impediu ao piloto firmar o mellor podio. Con estes imprevistos é moi difícil porque ademais doeche moito non dar feito algo mellor tendo en conta que toda a xente que traballa duro por detrás. Antes de rematar, facemos un repaso ás novas máis destacadas que lle contamos dende o comezo deste informativo en titulares. Estas son as quintas xornadas Agadir sobre emprendemento rural. Digamos que son varias xa as edicións que levamos traballando alrededor da temática de emprendedores e ao mesmo tempo pois en cada edición tratamos de concentrarnos nun tema que entendemos que é de interese para os axentes, non? Que actúan e traballan no rural. A Asociación de Comerciantes da Estrada convoca a todos os seus socios para este venres a asamblea na que se decidirá o futuro da entidade. As obras de urbanización para a ampliación do polígono se iniciarán no próximo mes. Arrancaron xa os desbroces nos 85.000 metros cadrados cos que afirma San Sinaes dotará de novo solo a este parque empresarial. E aquí poñemos hoxe punto final á información local de Estrada Televisión. Grazas pola súa compaña, saúdos e de camañá.